Quero sangue. Mandura. Iso é o que lle fai falta a xente nova. E con don Crisanto, caña. Ti sabes onde está Josito? Mandáchelo a un puticlub. Non te recoñezo, Horacio. Deixácheme sen boda, oiches? Eso que era o meu padriño, carallo. Vas ir a Mali. África. Sindo chama Garda Civil porque aquí vai haber mortos. O que non quero son cobardes. Dalmiro, volve aquí, medio nena. ¡Cobarde! Son heterosexual de toda a vida, é moi macho. J'aime les hommes avec du caractère. Claro que teño manco alcalde. Os políticos sodes os responsables de que o mundo estea tan mal repartido. Eso é corrupción. Sabe o que me ia facer un ouro? Un espectáculo en medio de a cara me di. Gracias. Como volva, mato. O novo alcalde, o meu xenro. Estou fodido, Urbano. Pero como vou ir a Loredo? De corrupción, nada. Recalificación. Uy. Mamá. Agona. E iso que é? Que vai ser? Un cartel. Como non sabemos como é o novo. Pero ti o alcalde ou o pregoeiro? Onde está Urbano? Ocupado. Ocupado. En que? En sacarlle brillo ás farolas? É un crego que non é Sarita Montiel. Don Crisanto, é vostede con bastón? Ai, a idade que é tan mala. Pero que idade ni que farrapos de gaitas. É que descubrín que o bastón é máis duro que a boina. Tamén un coche oficial con chofer non estaba de máis, non? Coa crise que está quendo, xámese. Crise da igrexa. Mira que mandarnos un cura africano. Non habería un máis autóctono. Mentres non nos manden un hippie coa guitarra ao lombo. Este capaz de ver en taparrabos. Es un pouco de respeto ca sotana. Aí ven o autobús. Moi autóctono. Moi vello. É unha pena que as mulleres non poidan ser curas. Seguro que daquela ia haber vocación xa... Cala, herexe. Aí está. Moita pinta de chamarse Rodrigo, non ten. E logo tes ti pinta de alcalde. Benvido a Sant Antonio de Louredo. Como alcalde da vila que son, é unha honra e unha alegría. Pasa. Benvido a Sant Antonio de Louredo. Bona e barata. Seres. Ti non ves papona. Africano é. É o pobre dos que veñen en patera. Este sí que pasa un traballiño, pobres. Entón onde carallo está o cura novo? Seguro que perdeu o autobús. Empezamos ben. Vamos para casa. Seres. Estimado Horacio, xa levo uns días aquí, e nada do que me contaras me preparou dabondo para Louredo. Vou entendendo por que dicías que é un sitio peculiar. Xesús, dixo Jesús.
Xesús díxolles: os seus discípulos imposible que non veña Ai, vostede debe ser o novo cura. Encantada, muá, muá. Eu son Maite, a encargada dos cursos de formación. Fascinante. A que sí? Pois, mire, tai chi, traballos manuais, un pouquiño de todo. Tamén son nai solteira, pero non me dá vergonza, porque como no budismo iso non é pecado. Ah, es budista. De pensamento. Ainda que hai domingos que me levanto, pois, un pouquiño católica, pero rara vez, Con vostede quería falar eu. Sente, sente. Sí, grazas. Temos negocios que tratar. Negocios. Sí, a parroquia ten unhas terras que o Concello necesita para facer a estación depuradora. Xa, pero que ainda non estou ao tanto deses temas. Pero xa yo explico eu. O trato é o seguinte. Eu compro ya esa parroquia. Vendo ya o Concello polo dobre dos cartos e nós repartimos. Ti preferías que fose un toso e non te falas a xente. Un toso non, pero a conto de que tes que facerte simpática co cura novo. Que mérito fixo para merecerlo? Non o podo remediar, miñato. Son así de nacemento. Xa, e se acabas como ella tampouco vai ser culpa túa. Non te pases, que te deixo a pedir un mes. Pedimos a ti que vives e reinas por sempre. Bendito el que viene en nombre del Señor. Hosana en el cielo. Mira, quen é Iria? Iria é a mestra, pero xa non está. E logo, por que se molestou tanto Maite cando o mozo comparou con ela? Que as malas linguas dicían que o fillo que tivo de solteira era de don Horacio. Do cura? Pero vostede non faga caso, que xa sabe que o falar non ten cancelas e en Louredo aínda menos. É que o dixeran non quere dicir que fose. Sindiño, ven un momento, meu rixonciño. Barallocas, eres un barallocas, Sito. Vai fechar o ollo. E agora imos facer o quiz, que abarcar o movimento do universo. E soltámoslo. Abarcamos o universo, soltámoslo. Así, moi ben. E vostede que mira, señor cura? Así, amorín. O cuixi? Soltámoslo. O cuixi vai a yo mirar a súa prima. Ai, o cura novo. Se quere pode apuntarse a Tai Chi, que aínda quedan prazas. A ver, nenas. Si, muller convida a dormir na casa, que tamén imos ter prazas libres. Estaba buscando a alcaldesa. E logo, Josito cambiou de sexo sen avisar. Non era alcaldesa, era a sogra do alcalde. Que precisamente acaba de subir en un momento. A sogra. O alcalde. Vaya, pero vaya vostede velo. Pero que máis ten que o depósito este ali? A traída é de todos. Xa, pois dillo tío ao alcalde de Ferrans, muller. Hoxe empezamos a pagar unha cota por litro ou nos corta a auga. Voulle cortar eu a él o que lle colga. E a sogra, ti non te cansas de ser tan brutiña? Nunca. Dábamo alma. Que hai que ser ben miserable, abusón e rañicas. Ai, Josito, canto tes aínda que aprender del. Pero non dis que rañicas, abusón e miserable. Sí, pero ben que sabe mirar polos seus intereses. Polos do seu peto, máis ben. Seguro que nos quere cobrar ese imposto para comprar outro Mercedes. A lo de ver. Mira, se quedamos en auga, os veciños colgante da ponte, teno ben seguro. Iso se non tes polo antes por inútil. Home, o señor cura africano. Pase, pase. Non, é que non podo. Pase. Non teño que marchar, que chamáronme para facer unha extrema unción e teño que ir. Outro día. Temos unha baixa no censo e a mí ninguén me di nada. Non, tranquilos, suave, tranquilos. Sí, Josito. Bendito el que viene en nombre del Señor. Hosana en el cielo. Don Cristian,
de súpeto. A ver que me aclareu. Isto é sempre así? Sí. Pois estamos apañados. Así que, visto, non sei se darche as grazas polo posto de párroco ou desexar que che caian en riba todas as pragas da Biblia. A min o que me molesta é que nos manden un cura misioneiro, nin que fósemos salvaxes os que hai que evangelizar. Ai, Amelia, e ti que che parece o cura novo? Ai, non me parece nada. De momento. É moi reservado, Pois aquí estivo facendo a compra e vino moi solto, A compra? O mellor non precisa asistenta. Bo, tampouco a precisaba don Horacio e non daba pé con bola. E esta a ser o mesmo, xa veredes. Hala, ata loguiño. Ata logo. Hala, ata logo, Amelia. Pois a min pareceme dos que se amañan sós. Vindo de África, que remedio. Porque aquí criámoslo porco na casa, pero ali terán que cazalo, non? Sí, muller, sí. Con arco e con frechas. Pero ti... A ver que che poño. O pan. Algo máis? Pero dame unha que estea máis cocidiña, que se aparece unha alma en pena. Cocidiño, a cocedura facíache falta a ti. Ai, señor, dame paciencia, xa que non me das cartos. E sabemos algo de Moncha. Que segue sen dar sinais de vida. Estará deprimida pola ausencia de Delmiro. O que estará que non pode que avergonza. Vergonza. É ela de que ten que avergonzarse. O home, un cobarde furricallo. O irmán, un tránsfuga. A cuñada, nai solteira. É que há moito xunto do noso señor. Pobre Moncha. Delmiro tiña que recibir o seu algún día. Que sufra. Que sufra. É que vai sufrir en África, rodeado de mulleres fermosas como panteras. A ti pareceche pouca pantera que tes na casa? Ti pensaches que África era Sodoma? Non, muller Sodoma é pola parte de Curtis. Mira, eu non inventei nada, que eu vin nun documental. Todos bailando espidos ao ritmo dos tambores. Os curas tamén. Non, muller, non, os curas non, pero levan un clériman de verán moi xeitoso. Pero que par de papóns. A xente en África anda como aquí no verán. E os curas van de curas. Andarán, pero quitan a sotana, que vai moita calor. Até eu quito a faixa de xuño a setembro. Ti estiveches algunha vez en África? A ver, para saber a temperatura que vai ali. Non, pero aquí por momentos está subindo moito. Pois eu non noto nada. Ti non estabas tan preocupada por Moncha? Oxalá vai mirar como está. Ai, mi madriña. A ver se Lidia vai ter razón. Moncha! Moncha! Son eu, Elsa. Acórdate de min. Somos amigas desde pequenas. Ábreme, muller. Sei que estás aí. Abre, Monchiña. E se non estás, perdoa polos berros, Xa volverei noutro momento. Digo por se estás. Pódese. Sí, adiante. Quería falar comigo? Sí, E para qué? para despedirla.
Perdón? Mire, non teño nada na súa contra, eh? Pois menos mal. O que pasa é que xa estou afeito a facer as cousas domésticas sen axuda. Que? Ai, por isto xa pasei eu. Non, isto é a primeira vez que o falamos. O que pasa é que a súa idade, a memoria xa non é o que era. Xa. Mire, vostede sabe que ten que misar en 4 parroquias. Sí. En 2 ermidas. Bueno, cuestión de organizarse. E a catequese. E os cursos prematrimoniais. E vida ascendente de buña. E os funerais, bodas, bautizos e comunións. Tanta xente morre. Non, pero aquí os funerais sonlle como os petardos. De 7 estalos para arriba. Aí perdime. Vostede perdeuse nada máis chegar a Santo Antonio de Louredo. Pero non se preocupe, que xo atopo eu. Mire, malo será que non atope un momento para cociñar. É para coser, é para pasar o ferro, é para fregar. Mire, vostede que veo Santo Antonio de Louredo? A facer de cura ou os labores domésticos? Pois polo que coñezo da vila parece que me mandaron a civilizalos. Debe ser da miña experiencia nas misións. Mire, a vida de cura vai ocupar todas as horas do día. E moitas da noite, fágame caso. Vostede ocúpese das cousas de Deus. Que da intendencia xa me ocupo eu. Algo máis? Non, supoño. Pois a mandar. Estou moi preocupada, Josito. Eu non, pero se non a acompaño non me deixa tranquila. Veña, Lidia. Veña que? Que non hinches tanto, que eu ben sei que debaixo desa enorme capa de muller tes un bo corazón. Xa moito supoñer. Bo. O certo é que xa son moitos días sen deixarse ver. Nin para ir á misa. Non creo que o cura novo lle vai a poñer falta. A ti pareceche un chiste, Josito? Non, o que me parece é que estades exagerando un pouquiño. Veña, por favor, eh? A túa irmán non contesta nin á porta nin ao teléfono. Eu penso que é para estar preocupadas. Eso está morta. Ala. Iso pasa nas películas. Si, é en Tapeirán, pero estamos en Santo Antonio, Elsa. Pero puidose mancar. Iso si, romper unha perna. Ou a cabeza. A cabeza non, con ese casco de laca que leva, non. É máis probable o da perna. Ai, que me vai mal. Xa estou vendo. Moncha tirada na sala, medio como esta por Titán segundo. Tranquila, Elsa. Titán é moi pequeno como para comer media moncha. Unha orella ten dabondo para un mes. Estarás contento, non? Se Moncha queda sen orella pola túa culpa. Ai, mamá, pero que fixen eu agora? Se é o único que fago en todo o día a traballar como un burro. Pois podías descansar un pouco a mirar pola familia. Moncha necesítate. Xa estou vendo os titulares. Muller desorellada por un can. Parecerache bonito. Lidia, eu non podo estar en todo. Pois se non podes con responsabilidade non lle sacar ao posto a Delmiro. Que ninguén te mandou. Ai, que ninguén me mandou. No, claro. Mandastesme todos. E agora mira, un lote de traballo atrasado é un problema de carallo co alcalde de Ferráns. Levamos toda a vida agardando que o Concello faga algo útil. Así que por unha hora máis que agardemos non pasa nada. Miñato, teño un traballiño para ti. No, ven agora mesmo. Se queres que abra a pechadura, Josito, págasme. Só se estás en horas de traballo para o Concello, veña. Prevaricador. Queres usar recursos públicos para beneficios privados. O que quero é que abra a pechadura para ver como está a miña irmá. Iso vale 100 euros. Pois desconto che 2 horas de asuntos propios. Que? 50. 0 euros. É tan amigos. Josito, abrir pechaduras non entra no meu contrato. Mira, miñato, non me complica a vida. O que dentro dun pouco teño que estar en Fernández, que teño unha cita e non podo chegar tarde. Miñato, ou abre la porta ou tiro abaixo ca túa cabeza. Bueno, iso é ilegal, Lidia. E se a pobre Moncha fixo algunha parvada, mira que a vin moi mal, moi mal. Elsa, pero hai que respetar as leis, e os decretos, e as ordes, e os regulamentos. Queres que che diga onde podes meter os regulamentos, Josito? Fac moi idea. Dalle. Moncha, ti estás ben? Teño pinta de estar ben. ¡Hala!
Canto dano fixo esta película a tantas xeracións de mulleres? Xa 13 veces. E cada vez choro máis. E se choras por que a ves? Por masoquismo. Será contagioso. Eu quero que veña o meu cabaleiro e me traia rosas como na película. Que veña quen? Delmiro, home, quen vai ser? Está mal de vez, A ver, Monchiña, a ti non che fai mal ver a casa tan chea de merda? Con que che gusta a ti, telo todo limpiño, colocadiño. Por min como se me comen as moscas. Ou as ratas. Sí, pero o licor café que ni no toquen. Vaya viaxe que lle metiches. Deixademe paz. Se non teño o meu home, sóbrame todo o mundo. Pero, muller, Delmiro está mal e logo a volver. Ou non? Para iso me vides molestar, Para furgar na ferida. Fora da miña casa todo o mundo. Veña! Pero, Moncha, ti chamas se precisas cousa licor café. Na cona. Tiña que pasarme a min agora. Seguro que a próxima gasolineira estará onde Lenin perdeu a balalaica. A ver. Isto non lle faz aos misioneiros, Non nos deixas aquí tirados, pero como eu non son do teu gremio, claro. Que carallo faz? Aquí. ¡Ah! ¡Oh! ¡Ya! ¡Merda para ti! Carallo, Fagüén falando só. Teléfono non teño. E cun pouquiño deste retais, un pouquiño de feltro, pegamento e un imperdible xa está, un broche precioso, personalizado e que expresa o voso gusto e o voso carácter, E mira que ben che ven para tapar o canal de Panamá. Eu non sei que estilo lle será mellor ás miñas uvilliñas. E agora, a traballar un pouquiño, que non hai nada mellor para unha muller que verse guapa para ser máis feliz. A que si, Socorrito? Sí, xo dillo a Moncha. Diría yo, pero como hai tempo que non a vexo. Porque ten tal desgusto pola marcha de Delmiro que se botou á perdición. Ai, peor ao licor café. A bebida tamén. Peor, ao lixo. Hai que ver como ten aquela casa. É o que fede. Ai, por favor, a ver se lle vai entrar a síndrome de Dióxenes. Pero Dióxenes non morrera o ano pasado. Dióxenes o de Camila. Ai, toda espeluxada, sen duchar e cun bigote. Bigote? Ai, pois iso é o peor, Iso é o principio da fin para unha muller. Bigote. Muller, o bigote quítase nun santiamén, o malo é o resto, as pernas, os sobacos, as ingles. Ai, que perguiza. Eu xa levo 3 meses sen depilar, Mira, Lidia, eu estaría moitísimo máis feliz sen saber este tipo de cousas, a verdade. Total, o meu sindo tanto lle ten. Apago a luz e xa está. Calcara día afógase che nos pelos do sobaco. Podemos cambiar de tema. E ti que? Seguro que lle tens que meter a desbrozadora aí. Eu non teño pelo, son lampa de nacemento. O que eres é pampa de nacemento. O que teño son unhas unhas dos pés duras como as achos. Case teño que levar un número máis de calzado a conta delas. Ai, Elsiña, por favor, non se pode ser tan abandonada, Nin que fose a única. Seguro que Lidia ten uns pés que meten medo. Che, eu corto as unhas todas as semanas mentres vexo a telenovela. Non cho creo. Ola, ve os pezuños. Non me dá a gana. Ademais, xa non teño pezuños, que teño pés. Para deixa. E ti que? A saber o que levas agochado debaixo da roupa. Pouco. Que de te a súa roupa anda máis ben escasa. É que parece mentira, Moncha feita unha miseria e vos ríndovos como se non pasase nada. Non quería axuda. Iso é o que ela di. Lidia, ti bichela. É que precisa axuda ou non? Precisa. E sabes que che digo?
Se non a quere polas boas, vai ser por pelotas. Como que por pelotas? A única estrategia co alcalde de Ferráns é a ameaza. No, ele neste asunto fai e desfai. Non vedes que a chave da traída está ali? Pode pechar o paso da auga cando queira. Que se atreva. Se atreve, sí. Ese home non ten escrúpulos, nin conciencia, nin principios, nin nada. Pois terás que negociar. Negociar o qué? Como non sei se a cantidade que lle hai que pagar por seguir tendo auga. A mellor facéndolle a pelota, igual cedo un pouco. Pero ti el home felpudo ou qué? Está ben que mo pregunto ti, muller. Non te sangue nas veas. Es un débil. Mamá, Josito non é débil. É sensato. Es un cagapouquiño que non sabes falar por ti. Por iso vou ir eu negociar a Ferráns. Mamá, ti non é a alcaldesa. E ademais, seguro que Vieito prefire tratar con alguén que teña autoridade. Pero o toque feminino sempre axuda cos negocios. Xa sabedes, armas de muller. Pensa ben o que vas dicir sobre as miñas armas de muller se non queres que charre un tabanazo, A ver, por aí non mo tomes a mal, pero a única arma que usas ti con algo de xeito é o sacho. Ti non sabes lo diplomática que podo chegar a ser cando me poño. Ai, sí? E iso cando foi? Pásame o coitelo da carne, demostro yo. Mamá, así non amañas nada. Ai, non? Pois moi ben. A ver como vos amañades en min. Pero non quedáramos en que lle ies dicir que non se metese nas cousas do Concello. Oye, a min pareceme que xa yo deixei caer. Se ela non quere entender... Pois a min pareceme que non o pillou. Mira, Josito, vas te meter en problemas se non a paras en seco. És un bo alcalde. Non deixes que a xente meta os fociños no teu traballo. Empezando por miña nai. Tens razón, que carallo. O alcalde son eu. Sí. Sei facer o meu traballo. Claro. Tua nai ten que sabelo e voulle dicir. Así me gusta o meu coronel. Antes vai contando ti, sí. Josito. Josito, a fuxir non amañas nada. Tens que dicir cara a cara, Josito. Moncha, abre a porta. Abra ou tirámola abaixo, Deixádeme en paz. Non quero ver a ninguén. Nin a min tampouco. Nin a don Crisanto. Nin a Josito que tanto te quere. Non queres ver o cura novo? Se lle vas preguntar polos veciños todos non acabamos hoxe, Lo que queres que faga? Tranquila, que sei eu o que facer. Moncha! Monchiña, traioche unha botella de licor café que xa vin que tiña a botella baleira. Así, moi bonito, botándolle máis leña ao lume. Non penso sair da casa ata que volva Delmiro. Que faz? Ella! Socorro! Socorro! A panadeira ou a de crende? Pero deixe de dicir parvadas e axúdame. Así que isto é raudo por pelotas. Ai, así é como lles fago eu as miñas ovellas cando as teño que rapar. Elsa, cala a boca e colle polas pernas. Esa solta, ver. Esa que tiene tira palabra de por vida. A ver. Esa. Mírate. Que foi iso? Iso eras ti sen o casco de laca e chea de envexa. Mamá, mira, se vas facer terapia conta miña, mellor marcho. Se te moves de aí, chamo a Elsa e a Lidia para que te aten. Mira, Moncha, eu ben entendo que esteas doente. Agora son eu a que fai e desfai. Que enchedera. Josito está reunido co mangante de Ferráns e non te vexo con el. Alguén debe estar meténdolle ideas raras na cabeza. A ver, Moncha, poñemos unhas mechas. Bom, mira, estou ben así. Para que me vou poñer guapa se non teño que me mire? A falta de cuidado persoal é unha falta de respeto por unha mesma. Quen dixo iso, Maite? Cindo, vi nun documental. Se Lidia sabe que falas desas cousas co seu home, féndeche a cabeza. Permanente manicura e mechas, Moncha? É que o extraño moito. Ata teño que poñer a internacional para poder quedar dormida. Se puxese la Macarena, mellor che iría. Tens que sobrepoñerte. O mundo non se acaba porque che falte Delmiro. Ai, non? E que farías ti sen Josito? E Lidia sen Sindo? E Puri sen... Delmiro vai volver, xa verás.
Onde vai estar mellor que na casa contigo? En África, rodeado de mulleres en bolas. Entón, se Delmiro me quere, por que non volve para casa, Josito, ti vales moito. Moito, És un home honrado. E ao final ese é o que vale na vida. Ti vales unha barbaridade, Josito. És sensato, cabal e humilde. Pepe, que tal a sogra? Ainda vi. Maite, que guapa está. Vaya tipazo. É da gloria de Louredo, Veña, deixemos que quedei co alcalde. Pero que carallo faz ti aquí, Josito? Ti non vales para isto. Hola, alcalde, que? Como estamos, home? Moi ben. E ti? Vexo que moi ben tamén. És alcalde, que máis se pode pedir na vida? Xa sei, ser deputado provincial. Veña, home, co teu tamén ten moito mérito. Vales moito para o cargo, non teño dúbida ninguna. Ti crees? Non vou crer. Por iso veño en son de paz, porque vexo a simple vista cando alguén sabe negociar. Home, pois que alivio, Claro, home, claro. Se despois de todo o que che veño propoñer é moi razonable. Menos mal, home. Pero senta, home, senta, non quedes de pé. Imagina que lles teño que dicir aos meus veciños que van quedar sen auga a non ser que che paguemos por ela. Dixen razonable. Se queredes auga, ides pagar. Que? Comezamos? Ai, mamá. Boas, don Crisanto. Boas. É Rodrigo? Falando por teléfono co señor Bispo. Isto fixo el. Se deixase de facer de arguiñano e fixese máis de párroco. Eu non sei o que fai, pero o pelo non llo vexo. Este rapaz leva vida de pensionista. Traballa, come, dorme e volta a empezar. É lá o que lle quería. Daste de conta de que non sabemos nada del? Canto tempo leva aquí? Pois xa vai para 15 días. É sen dar chío. O mellor non lle gusta chufarse. Ou non ten que chufar. Dame mala espiña. Bo, a vostede todo o mundo lle dá mala espiña, E fala galego. E que? Ven de África. Ata hai gondoleiros galegos en Venecia. Ti entendeste ben con el? Perfectamente. El o seu e eu o meu. Pero que fai? A ti que che parece? E non lle dá vergonza? Ninguna, é cala que non escoito. Pois que queres que che diga? Adaptándome. Digamos que son distintos dos meus fregueses de Mali. Sí. Dubido que sexan a mesma especie. Mira unha cousa. Ti que coñeces a Amelia? É unha muller con carácter forte, non? Porque hoxe intentei despedila e negouse en rotundo. Queríate despedir. Mantívose firme en todo momento. Pero quen pensa que é este rapaz? Acaba de chegar a xe se vou mandar. Deixo estar, don Crisanto, deixo estar. Voulle dicir 4 cousas benditas. Xa empezamos. O depósito da Treida está en Ferrán, e o río que o alimenta tamén. E o Ebro pasa por Zaragoza, pero rega Murcia. É ben que protestan os aragoneses, e con razón. Ti sabe lo caro que é o mantemento das instalacións e do persoal do depósito? Pero que me estás contando, vieito? Se un cargado é teu cuñado paga lle xunta, home. Ademais non vai nunca, que non sei nin como non morremos envelenados, carallo. E o custe de mantemento? Botarlle o cloro, reparar as fendas... A auga é de todos. Sí, home, sí. E crise tamén, estamos afogando nela. Podo ser sincero? Se non queda outra... Teño que aumentar como sexa os meus ingresos. E os do meu concello, vaya. Pero non a nosa conta. Se non te meteses en tanto gasto... Hai que meterse polo ben da xente. Facer un porto deportivo en Ferranse. Que nin auga tendes cando baixa a marea, home. Xa és ti o único que ten yate, por favor. Porque un alcalde ten que dar unha imaxe. Si, a ti dala, de pena. Podes espernexar co que queiras. Se non pagades un imposto extra sobre o consumo, Louredo queda sen auga. Aí sí. Penso presentar unha queixa na Xunta. Na Xunta? Inocente. Entre que montan unha comisión e unha subcomisión e un grupo de traballo pasan meses.
Meses. Queres ser o alcalde do único concello galego sen auga corrente? A que non? Non podes facer eso, Vieito, non vas ser capaz. Cando cheiredes todos a xurro por non vos poder duchar nin poñer a lavadora, non te queixes, Eso é chantaxe, e non penso ceder. Non? Non. Balbino, corta a auga. É broma, non? Ai, mamá. Non teñen fame. Veiso ten algún nome? Capitán Sangá. Pois parece polo con arroz. Se quedasen sobras do guiso de chopa que fixeches onte. Queda. Agora mesmo o quento. Vostedes verán, pero son moi bo cociñeiro. Non é para tanto. Pois isto está para chupar os dedos. O teu deber é atender a parroquia, non a cociña. A ver, que fixeches hoxe en todo o día? Perder o tempo. Don Crisanto, non lle entre. Que este ten o carácter revirado. Peor que a min? Peor non, distinto. Vostede é máis así, máis ao bruto. Pero este é máis revirado. Grazas. Se pensas que vas poder comigo, estás moi equivocado. Non teño intención de enfrontarme a vostede. Tipo listo. Para 4 días que lle quedan neste mundo. Xa llo dixe. Mira, rapaz, hoxe vin a Purita do Outeiro. Non teño gusto. Había que levarlle a comunión a nai, pero por ali non apareceu ninguén. Ninguén me avisou. Nin tampouco preguntaches. É sempre así. Pero claro, no canto de exercer de párroco sempre nos podes facer un prato deses dos teus. Pois mire, tiña pensado intentalo co tiramisú. A receita resísteseme. Non penses que vou facer o teu traballo mentre te graña a barriga. Non, a da barriga máis ben cousa súa. Digo polo de estar xubilado, esas cousas. Nada, 2-0. Se aprender a ter algo de respeto. Tranquiliño, don Crisanto, tranquiliño, veña. Sente. Cuidado cos movimentos bruscos, que a súa idade arreume mala de levar. E non sabes con quen tratas. Esta boina xa lle sacou lustra cabezas moito máis altas que a túa. Amelia, se lle dá un infarto e vostede testemunha de que buscou o vello este. Pero este vello sempre sabe cumprir co seu deber. Tranquilo que lle vai dar algo, don Crisanto. E o seu deber é meter os fociños onde non debe. Esta parroquia iría ao inferno se eu non botase mantela maldita. Un pouco de agua. Non sei se non será vostede demasiada revolución para Sant Antonio de Louredo. Non hai auga. Pois non hai auga. A ver que cor me vai quedar sen agua para quitar o tinte. Cala, vou quedar medio calva. Ai, Monchiña, a chorar a canga, sí? Que todo isto ten amaño. A que si, fina? Era o que faltaba. Calva perdida como meu irmán. Só che falta o bigote, Ai, non, que ainda non che depilou. Mamá, anda, fai algo útil e axúdame a buscar auga. Xa sabía eu que íamos quedar sen auga. É todo por culpa do teu home. Por non deixarme negociar a min con mafiosa de Ferrares. Mamá, Josito é perfectamente capaz de manexar os asuntos do concello. Ai, sí, ben se ve. Primeira vez que o intenta quedamos en auga. Se proba outra vez, igual quedamos en electricidade. Pouri, que me pica moito a cabeza. Ante todo, moita calma, sí? Non temos auga embotellada. Non hai problema. Imos probar con outra cousa. Estás de broma, non? Quiero seguir durmiendo.
Se me farto no sono fixo que engano o estómago. Ei, Sigu! Ven, ven. A ver, ti sabes onde hai por aquí algo de churrasco? Churrasco de porco ou de tenreira. A min tanto me ten. Sabes? A ver, o porco fai así. A tenreira ten que haber aquí. Fai. Pois tamén che digo que o único que lle falta a este país para ser perfecto. Ai, ambientazo. Non sei de que te extrañas, alcalde. Sen auga non hai café. Pero habrá cervexa, digo eu. Pero non hai vasos limpos. Bueno, entón que non vou poder pedir nada. Proba, a ver. Unha caña. Unha caña. Vale, xa sei que é unha situación complicada para todos, pero estou traballando para mañala. De momento, vas tomar unha caña en vaso de plástico. Xa, pero estou lle dando a cabeciña. Vos tranquilos. Sen 4 días que levas de alcalde xa nos deixaches en auga. Non quero ver o que vai facer nun ano. De 6 letras, que non serve para nada. Inútil. Eu teño outra mellor. Josito. Así que iso é o que pensades, non? Nós e media vila. Pois podedes estar seguros de que irei a Ferráns e conseguirei que nos repoñan o servizo, aínda que lle teña que meter ao alcalde a villa por onde lle caiba. Aí queda eso. Que, Josito? Como foron as negociacións? Non foron mal de todo. Daquela foron ben, non? Sí. Pois haberá que contar. A ver, mira para aquí. Josito, que che pasou no ollo? Non é nada, muller, non é nada. Xa entendo. Digamos que se puxeron as cousas un pouco feas. Xa sabía eu que isto acabaría así. E aínda menos mal que ves enteiro. Ai, mamaite. Arreume unha losqueada que case me manda de volta a Murcia. Ai, Josito, alcalde ou non sei como faz, pero sempre es ti quen come os sopapos. O carallo é que seguimos en auga. Oi, e que imos facer agora? Eu sei, mentre a Xunta non tome cartas no asunto vai haber que pagar o imposto revolucionario de Ferráns. Pois os veciños van poñer o grito no ceo, porque impostos xa pagamos de abondo, Josito. Iso o Concello non ten un can, maite. E sabes que é o peor, non? Sei, non. Perfectamente. Fina, venme abrir, que deixaste as chaves postas. Nin se cho corra. A ver, que vai empezar a chover. Mamá, por favor. Nin por favor, nin chispas. Ese bandallo non entra mentres non volvamos ter auga. Queredesme abrir, que me vou poñer como un pito. Aquí non vas entrar, oíches? Pero por qué? Pois porque és un mexericas. E un alcalde non pode ser un mexericas. E un xenro meu, menos. Ala, carallo. E onde vou dormir hoxe, por aí? A corte do porco debería valerche ben. Sempre que o porco non lle importe, claro. Mamá. No, co porco non, Puri, por favor, co porco non, que son o alcalde, carallo. E que? Non dormía Delmiro con ti tan segundo? Pois o meu porco non ten nada que envexarlle o seu can. Xa vou. Xa vou. Perdoe que o moleste destas horas, pero é que non sei onde ir. Bueno, pois merca un GPS. A ver, total a don Horacio non lle importaba que os despertásemos destas horas, A ver, estás morrendo? Non. Pois ata mañá.
Total, agora xa está desperto. O que máis lle ten atenderme un minuto? Un minutiño de nada. Tes 58 segundos. Para qué? Para soltar o que teñas que soltar e liscar. Ese tempo non me chega nin para poñer un antecedentes. 50. A ver, non se poña así. Xa me botou a sogra da casa e agora quérame chimpar vostede de aquí tamén. Se ela que a familia non te aguanta, non vexo por que te teño que aguantar eu. Vostede sabe quen son? Sí. O responsable de que a vila estés en auga. Mira, outro motivo para chimparte. 40 segundos. Tampouco é para tanto estar sen auga uns diñas, Seguro que vostede está afeito ás sequías de África, ou non? Sí, e ti a meter a zoca. Aí doulle razón. Aí doulle razón, porque ya ten. Sábeme todo mal. Últimamente sábeme todo mal. Ainda por riba a miña irmá está pechada na casa, feita un espantallo. Sabe quen é a miña irmá, non? Sí, o espantallo. É a muller de Delmiro. Ah, claro, ti é o seu cuñado, non? Faloulle de mí? Que lle dixo? Mellor non preguntes. Ese sí que vive ben, carallo. Alá en África, ao quentiño. Pero miña irmá... Miña irmá... A pobre non soporta estar sen. Ai, Julián. Tío, desta tolía de vez. Logo non podía vostede falar con... Grazas por deixarme quedar. Aquí polo menos estou ao quente e a salvo de que me papen vivo. O horario de confesión se acabou por hoxe. Xa, pero como vin a porta aberta, pensei que me podería atender. É unha emerxencia. Emerxencia do tipo, se non me confesa, tírome pola venta? Non, do tipo, a próxima vez que vexe o meu home, esfolo como a un cuello. Como se chama o teu home? Delmiro. Era o alcalde antes. Así que ti é a muller de Delmiro. Está ben ali, en Mali. Que prefires oír? Que sí ou que non? Depende. Está cunha negra de pernas longas e ollos de cerva. Non, que eu saiba. Pero estaba ben a última vez que o vi. Que eu non son nada sen el. Fáltame Delmiro e é como se me faltase unha perna ou un brazo. Teño un buraco no corazón. Vostede cree que volverá? Non, creo que non. Sempre é así de franco. Sí. Segú! Segú! Vense. Sabes onde está do Horacio? O que non, si, home. O crego este que ten pouco pelo e cara de parvo. Vale, moi ben. Pois agarda porque lle vas levar unha nota da miña parte, Toma. La don Horacio. De parte de Delmiro, Vale, veña. Ale, ale. Bona, como corren estes carallos. Ninja Almiña nos seus mellores tempos. E ti menos mal que só falas en francés, porque de ti sí que me ia costar despedirme. Vos. E que lle pasou a Josito? Ten un sentido excesivo do drama. Botaron na casa por inútil e oye unha perrencha. Meu pobre, con razón.
No seu caso, calquera estaría desgustado. Parvadas, un contratempo non é unha traxedia. Xa. Vostede está feito a males maiores, non? Pois sí, estou. E cal é a diferenza? Que máis ten a causa da pena? O seu deber é aliviar o sufrimento da xente, oi? Tanto ten se sofres porque che caeu o tellado ou porque che morreu o can ou porque te deixou o home. Todas as dores merecen compaixón, sabe? Eu teño moita faltiña de compaixón. Sí, Josito, sí. Pero ti non fas máis que pedir. Non pido por min, non se equivoque. Eu pido polos veciños. Pola miña integridade física tamén. Que como non nos volvan dar auga... Ai, Josito, dame no corpo que vas durar pouco de alcalde. A ver, vostede non pode facer nada contra o alcalde de Ferrán. Un exorcismo. Que simpático está o señor cura, non? Sempre pode ameazalo coa excomunión, non? Pero que vila de tolos vin caer eu. Louredo, chámase Louredo. Santo Antonio de Pras Beatas. A ver, pode facer algo ou non? Non sei por que temos que importar eses costumes africanos para as nosas misas. Porque funciona. E o de recibir aos fergleses na porta da igrexa é unha parvada, co que aquí chove. É para que entren en paz con Deus e cos homes. Ese chove, temos paraugas. Africanadas. Esas cousas aquí non pintan nada. O rito de reconciliación antes de entrar na misa axuda a que se solucionen os rancores entre a xente falandos. Pois, como saquen a relucir os seus rancores, non saímos vivos daqui. Alguén me lembrou que o meu traballo é axudarlle a xente. Esa cerimonia africana vai servir de algo. Imos facer un trato. Eu non me meto na súa maneira de dicir a misa e vostede non se mete nas miñas africanadas. Parécelle? Antes de entrar na igrexa para escoitar a misa, imos pedir perdón os uns aos outros polas faltas cometidas. Que bonito e que vistoso. Ala, xa estás empezando. Eu non teño nada que pedirche perdón. Debesme 20 euros da semana pasada. Pero isto que é? Un acto de reconciliación ou de amortización de capital? A africanada está xe funcionando que non vexas. É un acto para poñerse a ben co próximo. De nada serve rezarlle a Deus se despois estamos a mal cos nosos irmáns. Que razón ten. A ver, quen empeza? Empeza ti, por falar. Non debedes permitir que as vosas diferenzas de opinión vos enfronten. Dialogando como irmáns na fe de Cristo, seguro que todo ten amaño. Eu teño vou perdoar, así que por min é auga pasada. Auga pasada? O que precisamos é que non la devolvan. Así que para isto me invito o cura á misa, para que dialogue con estes payasos. En África solucionábanse así a maioría dos problemas entre os veciños. Porque son parvos, están atrasados. Vaya, pouco tardei en dar como a carra da comarca. Mira, listo. Polo ben de todos, deixa estar o asunto da auga. Listo eu, listo vostede. A ver se pensa que lles vou devolver a auga porque mo pide un cura. É de xustiza. É de Ferráns. O depósito é noso. E a auga segue cortada ata que Louredo pague. Santo Antonio de... Pero a ver, home, nin é xusto, nin é legal, nin é cristián. Mira, Vieito, devolvelle auga a Louredo ou... Ou que? A ver se pensa que me vai a chantar un cura da aldea. Antes doulle unha lavazada e mando a África de volta.
mandan un cura como Deus manda, sen capar. Esa mirada tiño visto nos documentais de animais. Miran así cando van trucar. Pero, non hai por que poñerse así por un pouco de auga da traída, Por favor, se nin é mineral nin ten gas. Cagades co medo. Sodes unha merda de concello. Unha merda de alcalde e unha merda de cura. O único que quería era vivir en paz e ayudar a los vecinos. Agora o cura vai a dáselle por mallar no alcalde de Ferrans e a vinganza vai ser terrible, terrible, xa o estou vendo. Pero o saco de tabanazos que levou foi criminal, Mañá doenlle ata as pestanas. Que gancho de dereitas ten o crego, Gracias, amigo, gracias. A cousa está mal, Está mal, pero mal de carallo, Está negra. Miña irmá como unha cabuxa. Miña sogra botándome a dormir co porco. Ti si que és feliz, Ti si que és feliz. Libre, sen ataduras. Ai. Amigo. Querido padre Casares, estou metido nunha boa. E xa sabes que non son amigo de exaxerar. Ou sí, ás veces. Eu só quería axudarlle a xente desta vila. Pero non sei que sentido ten intentar axudarlle a xente cando está claro que non se pode facer nada por ela. E os fregueses de Louredo non teñen remedio. Se o alcalde de Ferrán se empeza a remexer, todo o mundo acabará sabendo quen son. E non estou aínda preparado para iso. Tamén. Axudará a baixar a hinchazón. Que Deus lle pague. Ti sabes ben o perigoso que pode ser que se fale da miña identidade. Para min e para Louredo. Que raio fago agora, Horacio? Temos auga ou non? Auga hai a tomar polo saco, pero da que sae pola villa. E a min que me soa a súa cara. Mira para min como se me coñecese de algo. Isto non é unha casa de baños, fora! Vaya tabanazo lle arreou. Estás piando por outra. Pero é que na casa non teño auga. Porque sodes uns porcos. Leveime onte con auga mineral. Por parroquias como os gatos. Os gatos son moi limpos. Pídoche disculpas por isto que estou a piques de facer. Que? Xa queredes botar o cura novo? Vostede ten un xenio do demo. Agora vai resultar que é o santo xo. Que demos sabes? Así se fala cun par. Quen anda aí? Eu non son Delmiro. Que estás facendo no meu cuarto? Eu non teño nada que confesar. Ata dicía que se ia arrepentir. Díxeme levar. Debe ser cousa do xene. Esperaba isto de ti. Si, pero a palleira vai comigo, Porcona. Ti non vales nin para iso nin para nada. Iso non será pecado. Dos graves. Que vai ser un costume zulú? Deberíamolo mandar de volta a África. Se vostede non metes a zoga, non se vería nestas. Don Crisanto. Moito, don Crisanto, pero onte ven que te preparabas para tentar o teu home. Louredo está en alerta vermella. Ai, axúdeme, don Crisanto, axúdeme. Ai, non o... Pero este home toleou de todo. Que me mandaría a tomar tanto café. Podí facelo de campo, que nesta aldea temos as gallas. Ai, mamá. Desta sí que acabaron de rematarme.